caza é unha disciplina deportiva que pode ser moi perigosa. O emprego de munición real para bater os animais é unha arma de dobre fío e os disparos accidentais acontecen máis do que se pensa. Un dos últimos tivo lugar o pasado 12 de outubro en Becerreá. Unha cuadrilla trataba de cazar un xabaril, pero un dos participantes errou o tiro e acabou meténdolle un balazo na perna a outro membro. É que, aínda que os protocolos de seguridade para manexar rifles e escopetas son moi estritos, o risco sempre está presente. O ano pasado, un grupo de cazadores dispúñase a marchar dunha batida en Carnota. A arma dun deles disparouse accidentalmente e perforoulle o abdome ao compañeiro. Este tipo de accidentes tamén poden acabar en traxedia. En 2020, un cazador de 60 anos morreu en San Xoán de Río ao recibir un disparo accidental. Outros sucesos, como o acontecido no País Vasco en 2023, demostran que o risco tamén está presente para quen non participa nas batidas. Na localidade de Deva, unha muller recibiu un disparo na cabeza por culpa da bala perdida dun cazador. Aínda que a meirande parte dos cazadores tratan de respetar as normas, como en todo colectivo, as imprudencias están á orde do día. E a tensión pode ser máxima cando de por medio hai armas de fogo. Que foi exactamente o que sucedeu en Boiro hai 8 anos, aínda que a sentenza acaba de saír agora. Para que se sitúen ali, un home reprende a un grupo de cazadores porque, segundo el, estaban pegando tiros moi pretiño da súa casa. Que sucede? Que estes cazadores arremeten contra el e danlle unha malleira. Fátima, estás exactamente no lugar onde sucederon os feitos, non? Pois estades vendo o monte de aquí da Armada en Boiro onde sucederon os feitos. Estamos agora con Elisa, daquela eras parella de Miguel, o home que recibiu a malleira. Claro, como recordas aquel día? Como foron os feitos? Que recordas daquela? Pois bueno, pois eu estaba descansando nese momento, viñeron a chamar moi rápido que estaban pegándolle. Baixei e xa traían para baixo, bueno, bastante magullado e todo máis. Eu que subín, vin os cazadores aí, reconocinos, son daqui da zona do Ayuntamiento de Boiro, e, bueno, as consecuencias que tuvo, pois, indo ao día de hoxe, el parece que está dun brazo ainda mal, por o que eu sei por familiares meus. E, bueno, o que pediría era unha cousa, que como se faga control da alcoholemia nas carreteras, que o fagan tamén no monte, porque é necesario, porque anda moito alcohol. E o que levan na man é moi peligroso, despois non sabíamos para onde disparar. Estamos vendo que o perímetro estaba invadindo, que decir, non estaban respetando ese límite, non? Porque estaban moi cerca das casas. Non respetaban, estaban por debaixo dos 100 metros. Entonces aí non podían estar para baixo. Claro, saleulle a chamar a atención e o que foi agradirlle. Fixerono máis veces? Fixerono antes? Volverono a facer despois? Non volveron máis a facer, ni por aquí viñeron a casar, ni nada. De feito, non hai nadie casando, porque tampouco hai nada. Con esos non hai nada. Supoño que, bueno, agora a sentenza saiu, multas, indemnizacións tamén a Miguel. Pensas que é suficiente? Habería que poñer máis coto a estes cazadores? Había que controlar un pouco máis. Solamente eso. É suficiente. As probas de alcoholemia deberían de facela, porque hai moita bebida no monte e despois non saben o que fan. As cabezas quentes. Ti dis que os coñecías? Sí. É moi habitual que haxa cazadores por aquí, agora dis que menos. Agora non. Había, pero agora non. Pero, bueno, sempre respetaron os límites, hasta ese día. Pois é o que hai que facer. Graciñas, Elisa, por atendernos. Pois estas son as declaracións de Elisa. Pois grazas, Fátima, tremendo, a verdade, este suceso, claro que nos fai preguntarnos, nunha batida de caza, entendo, Bernardo, que ten que haber unhas precaucións, unhas regras de xogo, unhas normas, non? De primeiras, todos os participantes, Rocío, deben respectar unhas distancias mínimas. Son distancias que poden marcar a diferenza entre unha xornada de caza tranquila e unha traxedia. Entre postos de cazadores, por exemplo, a separación habitual vai dos 50 os 100 metros, garantindo sempre que haxa visibilidade entre compañeiros e que o tiro se limite a un ángulo seguro duns 30 graus a cada lado. Tamén é fundamental manter distancia con zonas habitadas e vías públicas. Non se pode disparar a menos de 250 metros dunha vivenda, nin a menos de 50 metros dunha estrada ou dun camiño público. E, por suposto, nunca se debe tirar na súa dirección, cae de caixón. As instalacións gandeiras, os cultivos e as beiras dos ríos tamén deben respectarse, mantendo polo menos 100 metros de separación. Cada disparo
debe facerse con coñecemento do terreo e asegurando un fondo de tiro seguro. Os postos adoitan ter campos de tiro que están marcados e cruzar esas liñas pode poñer en risco e en perigo os compañeiros. Así que antes de sair ao monte é recomendable revisar ben a normativa vixente por se varían algo as distancias. A caza é unha actividade que se fai responsable cando se practica con prudencia, con respecto e con seguridade. Claro, porque é que neste caso, a verdade, a xustiza acaba de darlle a razón, non? A Miguel, a este home, Xosé Antón, as armas de fogo e o alcohol é que non pode ser unha boa combinación. Non poden ir xuntas, é dicir... Pero esa muller dicía, ollos se fixeran controis de alcoholemia os cazadores. É unha crítica fundada, podense facer... Non teríamos Guardia Civil suficiente para facer controls de alcoholemia. Outra cousa que incluso pois a Guardia Civil ou a xente que controla eso nas cazas, pois que se ve unha persona que está nun estado, pois sí, pero hai unha persona que teña un 0,2 ou un 0 de tasa de alcoholemia, pois moitas veces é indetectable e se vamos a facerlle controles a todo o mundo, entonces de verdad que é imposible. Pois igual hai que facelos, 0,25 é a tasa que pero contempla a lei. Este caso non podemos mezclalo, é dicir, o que dice a señora é unha cousa. Este caso é un caso de 3 cazadores que pelean con unha persona que lle protesta e punto, nada máis, é unha liorta, non ten nada que ver ca caza. Pero igual se non foran baixos efectos do alcohol, esa liorta non tería sido tan violenta, porque 3 contra 1 non é unha pelexa, é un ataque. Bueno, a ver, é unha pelea, 3 contra 1 non é unha pelexa, é un ataque. Un ataque non, é unha pelexa. O me chamolles atención. E eles pelexaron. No, o me chamolles atención porque estaban disparando preto da súa vivenda e eles atacaron, no? Bueno, pelearon. É igual, vale. Bueno, pero se estamos pedindo tasa 0,0 para os conductores, alguén armado debería ter o mesmo trato. Con multas que chegan aos 6.000 euros para os cazadores que vayan E ver. logo o marxe do alcohol claro, lembrar que nesto das batidas hai unhas normas, é dicir, a percepción que tiña Miguel de que esta xente está ao carón da miña casa, é dicir, a xustiza acaba de decir que tiña razón, é dicir, que as batidas teñen que facer, como nos acaba de explicar Bernardo, con unhas medidas de seguridade, non? E o son, quero decir que na meirande parte o mundo da caza é un mundo de xente que ten moitísimas normas e que normalmente é moi respetuosa da regulación, precisamente porque están en riba deles, quero decir, tende a Comisión Europea, ao Estado, as comunidades autónomas, os concellos, quero decir, permisos, estados das armas, etc. Eu creo que estos casos son excepcionais. No, totalmente. Dito isto, é verdade que se plantexa o problema de alcohol e arma, pero bueno, a ver, tamén se pode plantexar alcohol, drogas e arma, tamén se pode plantexar psicosis e arma. Este caso chamativo é que estamos falando dunha liorta, pero claro, con armas de fogo e con telón de fondo esa batida, que ademais aquí, Miguel Ángel, moitas veces falamos, recordades aquela vez cando trataron de boicotear... ¿Cómo? Digo, armas de fogo, pero no armas de fogo de delincuentes, armas de fogo... No, claro, escopetas. Pero que, Miguel Ángel, lembrades cando aquí falamos deses rapaces que trataron de boicotear unha batida, acudiu a Garda Civil e como esa batida estábase facendo con todas as da lei, a Garda Civil detivo os boicoteadores, é dicir, que aquí hai unhas regras. A caza é unha actividade absolutamente normativizada, absolutamente reglada e, insisto, absolutamente necesaria tamén. Forma parte do control cinexético das especies aquí en Galicia, pero eso é unha cousa, e outra cousa é que estemos a falar de 3 cazadores neste caso que lle dan unha malleira a un señor que protestaba por algo polo que tiña razón, é dicir, dentro das reglas esas tan estrictas está que non se poda exercer a caza. Outra cousa chamativa, é outra cousa chamativa, 8 anos tardou esa sentenza, Xosé Antón, madre mía, 8 anos tardaron en darlle a razón a este home de Boiro.